Que como nos vían no 89, di rindo Felisa Segade, unha das integrantes de Leilía. Pois a primeira vez que nos subimos a un escenario coas nosas pandeiretas, creo que a xente pensaba que viñamos do espazo. Lembra sen perder o sorriso. Eran tempos de recollidas nas aldeas para preservar todo aquel patrimonio musical oral galego, transmitido de xeración en xeración e que carecía de rexistro documental. Daquelas sementes, os froitos actuais nos que máis salado folk, a música galega en xeral mira moito máis ás raíces que cando empezamos, apunta Monse Rivera. É outra das voces do grupo que completan Ana Rodríguez, Rosario Rodríguez, Patricia Segade e Mercedes Rodríguez. As seis viviron neste 2023 o seu último ano como Leilía. Anunciábano o pasado fin de semana na súa actuación na festa do Queixo de Arzúa. Retíranse dos escenarios definitivamente coa súa derradeira xira. A idea da despedida xa estaba pensada para os 30 anos, explica Monse, pero entrou a pandemia e todo se adiou. Tivemos que esperar, pero non é algo que sexa unha routada de agora, senón que estaba moi meditado. O motivo? Todo ten un principio e un fin. Este é un fin de ciclo, expón. Nesta estación final, o ambiente musical galego é radicalmente diferente. As cantareiras miran ao Festival de Eurovisión e as pandereteiras mestúranse con beats electrónicos. Hoxe podes atopar esas raíces no rock, no jazz, na electrónica. Calquera música ten un ollo na raíz, apunta Monse. E daquela escena na que semellaban vir dun planeta distante a este presente. Agora mesmo a pandeireta é un símbolo de identidade, subliña Felisa. Cando empezamos, vinculábase a grupos folclóricos e un mundo moi reducido. Hoxe ocorre ao contrario, é un mundo moi estendido. O noso grande fito como Leilía foi conseguir que todo o mundo teña unha pandeireta na casa. Cando empezamos, este era un mundo descoñecido para case toda Galicia, hoxe é un mundo identitario. A ninguén se lle ocorre rir porque só é unha gaita. Non hai desprezo, o que hai é moito orgullo. Isto é o que escribía Javier Becerra na Voz de Galicia hai uns meses, en marzo de 2008, tras o anuncio do grupo Leilía, do mítico grupo Leilía, que se ia retirar logo de tantos anos de excelente carreira musical. O titular daquel artigo era unha frase de Leilía: o noso grande fito foi conseguir que todo o mundo teña unha pandeireta na casa. Ola, eu son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa. Aquí estades unha vez máis no Galiportus, neste voso espazo de Radio Llariz 107.2 da FM. O voso podcast galaico-portugués tamén nas redes, achegando Galiza e Portugal voz a voz. Hoxe falamos dun grupo mítico de música popular, de música folk. Falamos de Leilía e desta pequena homenaxe que lle queremos rendir como tributo a máis de 30 anos de carreira. E que mellor homenaxe que falarmos coas protagonistas, que mellor homenaxe que falarmos cunha desas protagonistas que ten a diferencia de nos atender en directo xa. Estamos con Felisa Segade, unha das pandereiteiras do grupo Leilía, que ensaudamos xa. Moi boas, Felisa. Hola, bo día. Moi bo día e gracias por estar aí. Comentabades neste artigo que acabamos de ler un pouquiño, esa expectativa, non? Tamén despois de tantos anos, que todo o mundo teña unha pandereta na casa. Crees que é así? Que todo o mundo, ou moita parte dese mundo vinculado á música, ten unha pandereta con ese orgullo que vos transmitistes tamén? Penso que sí, incluso diría que igual hai xente que ten unha pandereta na casa e non está vinculado á música, sino simplemente á cultura e á tradición desta Galicia nosa, non? Penso que hoxe a pandereta é un instrumento que a xente ten na casa para diversión, que era un poquinho tamén o que pasaba antes, non? O sea, creo que a xente se volve a divertir ca nosa música e iso está
está moi ben. E penso que sí, que, o sea, si non todo o mundo, pero a meirande parte da xente, ou quero creer que sí. É como unha especie de icono, queres dicir, non? Ese símbolo. Sí, penso que agora mesmo a música galega, a música de raíz, fai que teñamos máis identidade como povo. Que cando nós empezábamos non o vías, sino que veías un poquinho todo o contrario, non? A xente escoitaba pois unha gaita ou escoitaba unha pandeireta e era como bueno, pois un grupo folclórico, a mí eso non me interesa, eu non son eso, non? E agora mesmo, pois unha gaita ou unha pandeireta forman parte da nosa identidade como povo e a xente así o recoñece, independentemente que a toques ou non a toques. E que pasou Felisa para esa posta en valor? Cal foi o camiño, que pasos se deron, cales foron as transformacións para que realmente cheguemos a 2024? E agora nos comentaremos un pouco tamén os vosos inicios, pero un pouco así no contexto xeral, como se chega a este momento no que se deu este cambio tan grande e hai outro respeto pola música tradicional? Bueno, eu creo que como todo, non vas empezando e hai xente que aposta, porque, bueno, antes de empezar a Ilía, que agora con todas estas entrevistas parece que fomos as primeiras e que antes non existía unha pandereta, non? E iso non é así. Temos que recordar que o Grupo Villadoiro xa apostou por poñer a música das pandereteiras nun dos seus traballos, que foi no ano 86, pois foi 3 anos antes de que nacera a Ilía. Eu estaba nese traballo, por exemplo, como pandereteira de Cantigas e Agarimos, eles nos alentaron moito a sacar esa música do mundo folclórico. Eles mesmos nos dicían isto ten identidade propia. Bueno, entón, había como un círculo pequeno onde había un xermolo de xente que salía de recollidas, que salías ás aldeas, que veías que a música deste país non era solamente a música do gaiteiro, sino que había esa música feita por mulleres, que ademais era a música que a xente se divertía de diario, non? O sea, era xente que non estaba pagada, entón, moita xente das que íbamos a recoller nos decatábamos de que realmente a xente galega se divertía e vivía e que era algo da súa vida cotiá, por así decirlo, cantar, tocar e bailar, non? Entón, fomos xente que dixemos, a ver, isto ten entidade propia, sin ter que sempre acompañar a un grupo de xente que está bailando, sin ter que estar dentro de unha asociación folclórica, e que, bueno, que é certo que nos Leilía nos seus inicios, a primeira vez que se nos ocurre subirnos a un escenario sin un grupo de baile, o sea, sin estar metidas nunha asociación folclórica, pois era eso, como isto que é, o sea, que había moitísima xente en Galicia que non sabía que aquí se tocaba a pandeireta e se cantaba, se recoñecían a música do gaiteiro, pero non a música da pandereteira. Entón, eu creo que foi como ir meténdose en pequenos espacios, en pequenos festivales que apoiaban a música de raíz e que a xente foi empezando a abrir os ollos, e que eu creo que tan sumamente forte e tan rico a música de raíz, e considero que de calquera pobo, que é imposible darlle as costas, non? E simplemente, pois, hai que ter a cabeza un pouco aberta e sentirte orgulloso do que teu, que ao fin e ao cabo, pois eso é a nosa música, é identidade, é cultura. Foi un xeito de vida deste pobo en algún momento, non? E conseguir tamén, Felisa, que a música de raíz e que a pandeireta e máis instrumentos tan arraigados que se pase de xeración en xeración e que a xente nova que ven por detrás que lle dea ese aprecio, que ese legado tamén, non? Esa conexión. Sí, bueno, o que pasou un poquinho a raíz de que grupos como Leilía empezaran a poñer a voz femenina, a pandeireta, porque eso sí que é un recoñecemento moi importante. A mí me gusta moito, porque a xente a veces dice, bueno, que pasa que os homes non cantaban? Sí que cantaban, sí que tocaban, pero non era o seu rol, non? Igual que podías atopar a mellor algunha muller que fora gaiteira, pero non era o seu rol. Entón, a pandeireta é un instrumento femenino en sí, aunque haxe homes que o toquen. Entón, creo que foi bastante importante dar coñecemento dese valor da muller na música galega, non? E a raíz de aí, pois, moitas rapazas quixeron aprender a tocar a pandeireta,
as músicas esta música que nos recollíamos se integrou en músicas máis modernas, o sea, sacamos un pouquiño daquela visión que había da música celta, porque daquela estaba un pouco toda era música celta, ¿no? E creo que hai que diferenciar a música celta da música de raíz, porque a música de raíz é a música de cada pobo, porque povos celtas hai moitos, non hai un solo, ¿no? E entón naquel momento a música celta sonaba todo como moi igual, daba igual que escoitaras música celta de Irlanda, que de Galicia, bueno, e un pouco creo que o que se fixo sacando á luz estas melodías que aquelas mulleres compuxeron no seu momento, estas letras que as mulleres compoñían en algún momento, foi como un valor moi grande e que creo que foi como que a xente dixo, concho, pero nós tamén podemos facer eso hoxe. E un pouco eso é a maneira de que ese legado siga vivo, que tú te vexas con capacidade de facer unhas letras novas, de poñer uns adornos novos nesa percusión, nesa pandeireta, e que a pandeireta volva a formar parte do pobo e da música, non? Entón, eu creo que todo ven un poquinho dado, o sea, alguén empeza, se ve, e outra xente sigue. E o que foi moi importante foi que pois no momento que vivimos ahora, que os grupos de música, os grupos de música galega, a raíz de que a música de raíz, valga a redundancia, se veía máis nos palcos, se daba máis a coñecer, esa mirada a nosa música, e eu creo que dende aí a música galega sona máis a galego. Vamos facer un pouquiño de historia, aí de flashback, que diría outro. Felisa, como, cando e por que se unen os destinos de Felisa, de Monse, de Mercedes, de Patricia, de Ana e de Rosario, alá polo 89? Como era aquel momento? Onde estabades? Por que decidides arrancar con Leilía? Pois, a ver, naquel momento, no 89, Mercedes, Monse e máis eu, estábamos na agrupación folclórica Cantigas e Agarimos e estábamos empezando a facer as nosas primeiras recollidas. As primeiras que fixemos a carón da agrupación, pero logo nós tiñamos a necesidade non nos chegaba como un día que íbamos ca agrupación, entón pois decidíamos que cada fin de semana salíamos polas aldeas e íbamos preguntando por xente que tocara, non? Mais adiante ese traballo pois xa o facíamos Monse máis eu. Pero empezamos tamén a dar clases en distintas agrupacións, en distintas asociacións, que aí foi donde eu coñecín a Ana e a Rosario, porque lle empecé a dar clase. Entonces, bueno, chegou o verao, e sempre no verao nas asociacións se cortan as clases, e a Ana e a Rosario dicían, jolines, pasa o mismo sempre, empezamos e logo non hai maneira de seguir no verao e logo volver a enganchar. E nós daquela, un grupo de xente pois bastante grande, de xente que salíamos da recollida, pois non sei, a mellor éramos 15 ou 14, e dicíamos, isto é unha pena, estas melodías que recollemos e que empregamos para o grupo de baile, empregamos unha melodía, dúas melodías, un ritmo, dous ritmos, e aquí hai infinidades. Na mesma aldea, tú ibas a unha aldea e estabas toda a tarde gravando, e os vellos cantaban toda a tarde, e salías dali pois con 4 muñeiras, 4 jotas, 2 rumbas, algún canto, que se quedaban pois metidos naquelas casetes, e non nos parecía ben, nos parecía como que nós mesmos estábamos traicionando o que estábamos facendo, non? Entonces decidimos que nos íbamos quedar os fines de semana para aprender todas aquelas melodías e cantalas nas nosas festas. E aí foi o que nos xuntou, o que ao final fomos Leilía, porque eu lle dixen a Ana e a Rosario que viñera, que podían ensayar connosco, bueno, que íbamos a seguir tocando no Brao, que se querían vir. E entón, pois eso, fui maestra de Monse, fui maestra de Ana Rosario, fui maestra de miña irmán. Da única que non fui maestra, que empezamos as dúas a vez, foi de Merchi. E bueno, pois ese foi o sermolo de Leilía, o de xuntarse simplemente polo de aprender e cantar e utilizar esas melodías nas nosas festas. E claro, pois empregas algún sitio para ensayar, e bueno, pois despois de que xa levábamos bastante tempo, e que daquel grupo de 16, pois a xente, pois como era domingo ou sábados, pois deixou de vir, pois quedamos o
pois o que fomos ao final Leilía, non? Entonces, bueno, pois un día ensaiábamos na casa dun dos compañeiros e os veciños que nos escoitaban dixeron, a ver, pois levamos escoitando aí todo o ano, pois xa podedes vir cantar as festas da parroquia. Dixemos, pois veña, vamos. E aí foi cando decidimos buscar un nome, que atopamos Leilía, e xa empezamos, xa non o deixamos máis, como grupo. E abristes camiño propio con Leilía, xa a mediados dos 90, tivestes, pois, unha chea de traballos ao longo destes anos todos, ata chegarmos a Vidas Cantadas no 2023. Como foi un pouco ese percorrido? Como fostes evolucionando vos tamén? Foi difícil, porque no principio, quizáis, o mellor, pois, como che comentei antes, eu xa gravara un disco musicado, non? Con Milladoiro, moitas, o sea, xente que estaba dentro do noso mundo, escoitar eso lle parecía fantástico, nos animaban a facer un traballo, pois dese tipo, non? Un traballo en donde a música tradicional estivese pois xa adornada por instrumentos máis actuais. Nós naquel momento, nos inicios, que creo que foi máis difícil, porque foi un pouco pelear contra nós e contra o que todo o mundo nos decía, non? Que era que tiñamos que ir por aí, nos decíamos que non, que coidábamos, que o primeiro que tiñamos que facer era facer unha grabación que fose tal cual ou o máis parecido posible ao que nos recollíamos, para que a xente coñecera de onde viña, pois o mellor, pois aquilo que fixéramos antes co Milladoiro, non? E entonces decidimos gravar o noso primeiro traballo, un traballo íntegramente pandeiretas ou instrumentos que utilizaban as mulleres para cantar de mao, como as latas ou a tixola, e as nosas voces, que era pois como nacera a música que nós facemos. E, bueno, aí a xente un pouco nos dicía que estábamos tolas, que eso era moi duro, que non podíamos facer eso, que había que darlo máis edulcorado que a música, pero, bueno, nos, aí, moi cabezonas dixemos que non, que primeiramente había que sacar un disco moi, si queres, etnográfico. E de feito, pois, foi un acerto, porque ainda hai hoxe moitas agrupacións que utilizan ese primeiro disco como material de traballo. Logo, pois, como ben dixo Suso de Toro, que nos fixo aí unhas palabras maravillosas no seguinte traballo, decía que ben éramos fillas desta terra, pero que tamén éramos fillas do noso tempo, e nos costou traballo decidir que, bueno, pois que xa era hora de engalanar con instrumentos que a mellor non pertencen á tradición galega, pero xa para que esas músicas nosas e eses cantos nosos estuveran xa integrados máis na música que se podía escoitar naquel momento. Logo despois, tamén outro paso máis, decidimos pois, que xa era hora tamén de fabricar o sea, crear as nosas propias letras, pedirlle a poetisas e a poetas do momento que eles, baseándose no corte tradicional, nas coplas tradicionais, que fixeran letras máis actuais, que estuveran pois falando un pouco máis dos tempos de hoxe. E logo máis adiante, pois xa nos atrevimos a xogar tamén cas percusións, a que con todos aqueles patróns rítmicos que aprendéramos ca pandeireta, facelos máis nosos e reinterpretar pois con patróns rítmicos pois que non estaban mismamente dentro de unha tradición e dun pobo, que era o que facíamos hasta aí, e poñelos pois ao servicio da música, non? E, bueno, cando fixemos o disco Madama foi un atrevimento, porque a xente, na hora de misturar, nós sempre dixemos que hasta no momento estaban as pandeiretas a merced da música, non? E que queríamos un disco que se notara moi ben que eran os músicos os que estaban acompañando a esas pandeiretas e a esas voces, non? Moi xente dicía, que estas pandeiretas están moi altas, a pandeireta ten que ser acompañamento, e daos cabezonas outra vez, pois non. Entón, bueno, hai a xente que escoita e dice, é que isto, a pandeireta está moi presente. Pois eso un pouco o que foi sempre facendo Leilía, que a raíz, que a tradición estuvera sempre, desde o seu primeiro traballo hasta este último, e sempre intentando poñer un punto novo, unha visión nova que levara a nosa música a outro sitio.
E, bueno, penso que o conseguimos. Os nosos traballos, como vedes, son poucos traballos os que temos, porque en 34 anos, 35 que cumpliríamos neste ano, pois non son moitos, non temos unha discografía moi grande, pero cada discografía é un punto novo da anterior. Cada disco é diferente ao anterior. Bueno, porque tamén sacar discos non é facer churros, é dicir, tamén non ten por que Para nós non. Claro. Non ten por que haber un disco todos os anos. Tivestes colaboracións, bueno, tivestes unha chea de premios de todo tipo, referente un pouco a festivais, a premios de cultura, a premios de medios de comunicación, pequenos homenaxes, grandes homenaxes da Diputación, de todo tipo, e tivestes participacións moitas ao longo destes anos, colaboracións con xente como Guadi, como Kepa Junquera, e mesmo con brasileiras, gañadeiras de Itapuá, de Salvador da Bahía. Contanos un pouco estas colaboracións tan especiais. Bueno, a ver, as colaboracións que facemos con xente da nosa terra son sempre especiales porque xente que comparte contigo a túa cultura, ¿no? E entonces tamén ver que músicos deste país, grandes músicos deste país, botan a mirada en ti e queren facer algo contigo, eso é fantástico e moi doado de facer, porque hai un entendemento extremo, o sea, te entendes desde que empezas hasta que rematas, ¿no? E bueno, e xa colaboracións, pues, como dis cas brasileiras, a verdad que isto foi unha viaxe que fixemos a Brasil, porque había un festival que era un festival de percusións, lle chamaban Perquipán. E aí coñecemos a estas mulleres que era, pues como se chegas a Galicia e coñeces as mulleres que nos aprenderon as nosas cantigas que facemos, ¿no? O sea, eran mulleres de unha aldea e elas tocaban e cantaban o que tocaran as súas abuelas e o que cantaran as súas abuelas. E a música de raíz, como te decía antes, ten algo que une a todos os povos. O canto une a todos os povos do mundo. Entón Pobo que non canta non é pobo, diría aquel. Exactamente. O pobo que non canta non é pobo. E entón eso fai que bueno, o idioma aquí é bastante cercano, porque brasileiro, galego, nos entendíamos perfectamente, pero ese xeito de facer percusión, ese xeito de cantar e ese levar a terra que te transporta, o tiñan estas mulleres. Entón foi maravilloso, porque enseguida hubo comunicación de empezar a tocar e cantar e non había tampouco ningún problema, era como se as nosas músicas casi naceran xuntas, non? Sempre, calquera colaboración que fagas con calquer músico, con calqueira en calquera situación son colaboracións enriquecedoras, porque che abre unha porta a algo que a mellor ti nun momento non viviches, pero como que está aí, ¿no? Como que sempre estuvo aí. Creo que para poder falar de eso hai que vivilo, non sei como é como decir, que sintes nunha recollida? Hai que vivilo, o sea, tens que estar diante desas mulleres, mirando para elas que están cas súas panderetas, que teñen 80 anos e que collen as súas panderetas e parece que teñen 20, que se transportan. Pois, sí, o sea, non sei, eu sou moi pouco non sei, moi pouco expresiva nese aspecto. Que valor ti que estiveches, e vos que estivestes por ben sitios, e mesmo fora de Galicia tamén, que valor pensas que se dá a pandeireta fora de Galicia? Porque, bueno, eu particularmente lembrome de ver a Kepa tocando 1000 instrumentos, de ver un pouco como é a música tradicional noutros lugares, e penso que a pandereta tócase dunha maneira diferente, tócase do revés fora de Galicia. Sí, exactamente. Bueno, os que tocamos ao revés somos nós, pero... E, bueno, e en certa medida sí é certo, porque nos sitios en donde tocan a pandereta agarran a pandereta ca man izquierda e moven a dereita, ¿no? Pero, bueno, como digo, en Galicia hai algunhas zonas que tamén se fai así e con noso ritmo que é a muñeira, ¿no? Entonces, como digo sempre, bueno, que aquí evolucionamos. Aquí a pandereta estuvo tan rica sempre que aquí evolucionamos. Claro. Pero... O que me preguntabas, creo que non sei
o instrumento en sí como ven. O que si eu sempre vin cando salín afora, que a xente flipa. O sea, ve a 6 mulleres, o sea, por lo menos connosco, cando íbamos, e sobre todo cando ibas con leilía pura e dura, que eu lle chamo así, cando vamos solamente cas nosas voces e as percusións, non? Ver ese movimento de 6 pandeiretas, 6 mulleres cantando ao unísono, que tampouco era moi normal. Normalmente, por resto das culturas se cantan con polifonías, non? E en Galicia tamén, pero moi poquinhos sitios. A nosa música tradia máis música a un solo tono, non se fa polifonías. Entón, ese xeito de cantar, esa forza, tal, é como que a xente se queda pegada aos asientos. A primeira reacción é abrir así e dicir, isto que é? Entón, ten moita forza e hai toda a xente que nos veo a ver sempre flipando. E flipando tamén como con un instrumento tan pequeno que ao principio parece que é moi fácil, que eu digo que é fácil, pero a xente o colle pensando que se vai a tocar e ve que non dá tocado nada, non? E dice, isto é máis difícil do que eu pensaba. Entón, eu creo que o teñen en estima, polo menos onde nós fomos, sempre a xente quedou gratamente sorprendida. Cando facedes así repaso, Felisa, despois de tantos anos, que concertos ou que actuacións, que momentos vos veñen á cabeza? Xa sei que é moi complicado, porque dirásme que hai moitísimos, pero se tuveras que decirme 2, 3 momentos nos que non se daba aguantada a emoción, cales serían? Bueno, é que aí ademais somos todas tan distintas, digo, para aguantar a emoción, pero bueno, direiche que un dos conciertos moi emotivo, porque o decimos todas e sempre falamos dele, é o que acabas de falar de Brasil, do Perquipán, porque é verdad que foi moi emotivo e bueno, e sei que aí estamos a 6 de acordo, porque o falamos moitas veces. Moi emotivo foi, creo que un dos primeiros que dimos, cando dimos en Cidade Bella, que subíamos cara ao escenario, isto foi no ano, debeu ser no ano 90 ou 91, que subíamos cara ao escenario e escoitábamos un pouco de rechazo por parte da xente, porque íbamos vestidas con nosos trajes tradicionais, as panderetas, e escoitábamos gaitas, non? O sea, como que a xente non iba a un festival folk a escoitar eso, non? E foi moi emotivo porque a medida que íbamos tocando, que íbamos cantando, veías como o público cada vez empataba máis contigo e a xente, cando baixamos do escenario, o que nos viña a preguntar de onde era eso, ora entendo a miña abuela o que me contaba, eso é moi emotivo. O sea, hai sitios que o emotivo, o mellor non é o espectáculo que ti acabas de dar nese momento, senón a reacción da xente cando baixas. Que emociona, non? Emociona ver como lle devolves a alguén algo que tiña perdido. Eso emociona moitísimo. Supoño que cando falas de esa emoción, cando se bota a vista atrás e se ve ese suspiros de, bueno, gaitas, outra vez gaitas, tamén é unha liberación ver que durante estes anos que se avanzou tanto, comentábamolo ao principio da entrevista, e que se rompeu cas cadeas un pouco que se construíron durante a ditadura de fixar un folclore moi monótono, moi encorsetado, polo menos esa faceta máis pública, non? E que acabou por aburrir, porque ao final era simplemente uns figuríns facendo 4 cousas moi básicas. Sí, pois o que acabas de decir, non? O sea, sentir esa liberación e orgullosísimas, sobre todo, de saber que formaches parte de que tuveches un poquinho de culpa, non? Desa liberación e super orgullosas, non? Eu creo que calquer galego ahora mismo ten que estar orgulloso de onde está a música deste país, non? Felisa, se forades catalanas ou vascas, crees que tería destido máis apoio? Non digo igual da xente, pero sí que un pouco da parte institucional, sí. Pois non o sei, porque cada vez que falo con xente de fora din que as institucións que non apoian nada cultural, hasta que se decatan de que eso ten moita importancia pero quero dicir, a min dame impresión de que en todas partes as institucións van por detrás da xente. Entón, agora que chegamos a este punto, pois as institucións apoian.
pero a remolque. se non estuveramos sí, pero penso que non ten que ver con que se fóramos vascas ou catalanas, ten que ver onde está o punto de calqueira deles. Eu, por exemplo, non sei, eu creo que a música de raíz, o sea, a música tradicional está moito máis forte ahora mesmo en Galicia que no País Vasco ou en Cataluña. Parecemo a min, Sí. O sea, creo que cando eles acordaron rescatala, igual nós tuvemos unha suerte grandísima, que é que como aquí nunca nadie mirou para nós, a nosa música perdurou moitísimo máis tempo e tuvemos a gran sorte de poder chegar a ela e de poder beber de raíces directas. Pois igual estuvo, pois non temos grandes arquivos, están sin facer e pois en Cataluña os teñen, e no País Vasco tamén, pero bueno, eu creo que ahora mismo aquí está moi viva, porque creo que a música de raíz e a música tradicional está viva sempre que estea no pobo, non que estea metida nuns arquivos ou en cintas ou en grabacións, non? Creo que a música de raíz o que ten que estar é viva no pobo, que a xente se divirta con ela. Que tú hoxe sales a unha festa e que a nadie diga, non, eu non o bailo, eu non o escoito, non, senón todo o contrario. E como vedes, este é un programa que une Galicia e Portugal, sobre todo o norte de Portugal, a Eurorrexión que está íntimamente conectada. Como vedes esa relación tamén da música de raíz co norte portugués? Tivestes algunha experiencia? Tivestes colaboracións? Tivestes oportunidade de facer proxectos, de mirar cousiñas? Cousiñas, sí, mira, de feito, nós tuvemos unha época en onde coñecemos a Brigada de Víctor Jara e, de feito, lle preguntáramos a eles cousas porque nós fóramos de recollida e unha das pezas que temos, o Verde Gallo, nós a recollimos na parte galega e lle preguntábamos á muller porque ves na fala e todo eso que se asemella moito a Portugal, tamén é porque están na raya. E entón a muller nos decía que ela aprendera dos portugueses, entonces, nos daquela que tiñamos moito contacto ca brigada, lle preguntamos, lle dixemos, mira, acabamos de atopar esta cantiga, nos din que era de Portugal, e eles nos contestan tamén con outra carta dicindo que cousa máis rara, porque eles a información a tiñan de que esa peza viñera da Galicia. Entón, xa ves que unido, non? O sea, a raya é unha raya que é un pouco non é física, é unha raya que está posta no papel, pero que a xente vai e ven e en sitios en Galicia en donde a xente portuguesa se viña a divertir a Galicia e a xente galega iba a Portugal, dependendo de que zonas estemos falando. Entonces aí o que é toda a cultura do canto e do baile do momento está moi misturada e algo que podes atopar en Portugal tamén o atopas aquí. Entonces aí é rica nos dous lados e os tanto galegos como portugueses bebemos da mesma fonte, por así decirlo. E en canto a colaboracións, nos no traballo en Madama, pois pedimos que viñeran a cantar con nós e colaboraron con nós os gaiteros de Lisboa. E algunhas actuacións que temos feito por Portugal, porque, os grupos galegos baixan a Portugal a cantar, é un país tertario, o noso país irmán, a nosa fala é tal, o sea, hai boa comunicación e bo entendemento, ¿no? Tanto musical como calquera outro, penso eu. Estamos xa acabando, Felisa. Como ves o futuro da música popular en particular? Pódese vivir da música, porque cada vez que falamos con alguén do sector, coméntanos as dificultades que son tremendas. Pois as dificultades son tremendas, o sea, de feito, Leilía nestes 34 anos non pudo vivir da música, o sea, me refiro de tocar, non? Porque eu podo decir que vivo da música porque eu vivo de dar clases e que está vinculado á música, non? Está vinculado á música que eu fago. Pero se tú me preguntas se podo vivir das actuacións que poidas ter ou dos discos que podas gravar ou tal, eu teño que decir que non, que hai moi poucos, hai máis que antes, pero moi pouca xente que diga que pode vivir e ben holgadamente de solo tocar. Aí estamos un poquinho mal, sí, por así decirlo. Pero creo que se está mellorando, creo que cada vez si hai máis xente que o pode facer e que aposta por eso, porque eso tamén é unha aposta, que tens que apostar por decir, pois a riesgo, porque non é un mundo estable, non?
Entonces, eu vexo ben o panorama, o sea, vexo ben o panorama musical, porque ademais en Galicia hai moitísimos músicos, e logo no que ti dis de si podes vivir da música, bueno, pois aí hai moito que mellorar ainda. Diría o dito portugués que o que non arrisca non petisca. Exactamente, pois Isto é así, sen risco non hai nada a cambio. Sí, é así, sí que o é. E como ves o futuro da lingua propia e da cultura que van da man tamén da música popular? Oi, pois estáche difícil, a verdad que non te sabría decir, porque moitas veces temos falado desto, claro, cando ti vives nun mundo como é o meu, que é un mundo onde estás rodeado de xente que baila, de xente que toca, de xente que a súa paixón ou o seu ou unha parte do seu mundo é esa pleitesía a cultura galega e que eso ben a fala ben con ela, paréceche que todo o mundo fala galego, non? Que todo o mundo vive pois a nosa cultura como a podo vivir eu. E hai moita xente que di, non te engañes, non é así, porque, e claro, eu digo, eu teño que falar desde onde eu vivo, entonces, desde onde eu vivo, eu a vexo moi forte, pero teño que recoñecer que falando con outra xente, pois que está empezando a flaquear. Pero, claro, o sea, é difícil, porque unha cousa é do que eu poda falar sobre a miña experiencia, e outra cousa é xente que vive noutros mundos que non é o mundo tradicional, o sea, o meu traballo está tamén vinculado á música tradicional. Por exemplo, pois como di Ana moitas veces, no, o sea, ela ten un traballo que está vinculado, pois é farmacéutica, non? Entonces, ela ten outra visión xa do que fala outra xente, do que escoita outra xente. Entón, si creo que a música galega ahora mismo está forte, que incluso galegos que non falan galego, que non son galego-falantes, sí empezan a escoitar e lle dan valor a nosa música, pero non falan galego. E que a xente nova tampouco fala galego. Vas polos institutos, algún curso que vas a dar ou así, e ves que a xente non é galego-falante, que aínda sigue sendo unha minoría a xente que fala galego. E ben, e despois de tantas entrevistas, como vos sentides? Mereceu a pena tanto esforzo e tantos anos? Sempre. Vamos ver. A pena, por supuesto, sí, claro. A ver, é que... Cales son os sentimentos de pena, de mirar para atrás, de orgullo, que vos ven á cabeza neste último ano, que vos veu? A ver, a mí do orgullo e o sentimento máis grande para todas é do orgullo. Despois hai para algunhas que bueno, que é un pouco de pena, porque para elas acaba un ciclo máis forte mellor que para mí. Ti estás falando con unha das persoas que vai a seguir en riba dos palcos, porque eu compartí a Ilía desde hai varios anos con outro grupo que se chama Tres Pesos. Entón, a miña falta dese contacto co público, dese ver como a xente recibe a nosa música como tal, pois non a vou a notar tanto. Claro que tes mágoa por deixar pois media vida atrás, porque 35 anos casi, pois é máis da mitad da vida que temos calquera das Leilía, non? Entón, home, pois dache un poquinho de pena decir, bueno, pois nós como Leilía non vamos a volver a estar encima dun palco, non vamos a volver a sentir isto. Entonces, bueno, pois as compañeiras que se desvinculan un pouquiño deste mundo, pois teñen outros sentimentos que non teño eu, pero está claro que o sentimento do orgullo temos todas, porque é un orgullo formar parte desta revolución que houve, non? Sí, justamente esa era tamén a pregunta, enlazando un poquinho cal eran os próximos pasos. Ti xa nos comentas que vas continuar cos Tres Pesos. Sí, de feito, hoxe estou aquí contigo, que estábamos nunha grabación, que estamos gravando o noso próximo traballo, e, bueno, parei aquí a miña parada para falar connosco. Que ben, que maravilla. E as compañeiras Monse, Patricia, Mercedes, Rosario? Rosario, Patricia, Ana e Merchi, en principio, pois, paran. Logo, como di Merchi, nunca se sabe, nunca se pode dicir deste agua non beberei,
pero en principio elas paran, e Monse ten un proxecto que xa ten desde hai anos tamén, que se chama Pes de Lán, que é un proxecto en donde, a parte da música en sí, ela o que máis se dedica é a danza e ao baile galego tamén, non? Entonces, ese proxecto que eles teñen é un proxecto en donde está un poquinho todo misturado, tanto a música como a danza. Ela sigue con Pes de Lá e eu sigo con Tres Pesos e bueno, e algunha outra cousiña que probablemente caia por aí máis para diante. Pola miña banda, pero que de momento non digo nada, que está todo moi empañado. Eso, non se pode facer spoiler. No. As últimas palabras teñen que ser, evidentemente, para o público que sempre vos acompañou. Contanos un pouco. O último concerto foi en Compostela agora en xaneiro, non? Sí, foi o 13 de xaneiro. O 13 de xaneiro, pois nada, relátanos un pouquiño, se é que queres, como foron as emocións dese último momento e se lle queres dedicar algo ao público. Bueno, o público se lle dedicamos ese día. A ver, é que, como Diana sempre... sin público non existe ningún artista, sabes? Podes facer o que faz e podes facer para ti, pero que faga que ti sexas grande, que sexas alguén, ao fin e ao cabo é o público, o que te sigue e o que te apoiou desde o principio e que foi medrando, e que é o público o que lle di a outra persona, oye, ven a escoitar isto que é fantástico. O sea, a eles temos que darlle todo agradecemento. O primeiro agradecemento é para os nosos maiores que nos abriron as súas portas enseñándonos o que sabían, enseñándonos os seus toques e as súas cantigas. E o segundo é para o noso público, porque sin eles non teríamos razón de ser. E bueno, as emocións dese último día, nós lle pedimos á xente que si era posible que levaron a pandeireta para o concerto e ver casi 1000 persoas cunha súa pandeireta na man, levantando a pandeireta e tocando e cantando no final do concierto. Eso había que estar encima do escenario para velo, porque as fotos que salieron non din o que ali había, porque eu vexo a foto e digo, aquí falta esa forza que nos daban e que te levaban volantas. O sea, non hai palabras para describirlo, eu non teño palabras. Moi emocionante, Felisa, moi ben. Pois, nada, unha maravilla falar contigo de parte de todo o grupo de Leilía. Parabéns, sobre todo, pola carreira que levastes de 35 anos xuntas, e moita forza co que virá. Pois moitas grazas, nada, un placer falar con vos. Obrigadísimo, e ata a próxima. Chao, chao. Ata a próxima, chao. Dime que dubide do invisible, dime que dubide do que podo ver. Dime canto mide o imposible, dime canto mide, dime canto é. Eludirei ver tanta luz, engadirei claridade, emendarei a miña cruz, esvaguarei felicidade. Chove miudiño, como miudiño chove, como anda no camiño, como anda e non se move, como vai a branca vela, como vai a vela branca, toda cheiña vai ela, chea do vento da barca. Chove miudiño, miudiño chove, anda no camiño, anda e non se move, pero non se move. Isto que está sonando é Branca Vela de Budiño e Leilía. Con este tema imos rematar. Esperamos que vos gustase a entrevista con Leilía, esta pequena homenaxe a tantos anos de exitosa carreira, de paixón pola música popular, de paixón pola pandeireta, pola voz e pola recuperación das nosas tradicións e valores. Ata aquí, como sempre, chegamos agradecéndovos que escoitárades,
este Galiportus, este voso programa galaico-portugués, voz a voz, unindo as dúas marxes do Miño. Eu son Germán, graciñas a Carlos nos mandos técnicos. 107.2 da FM, estamos en Radio Eriz. Os sábados de 12 a 1 da tarde, reposición á noite ás 10 da noite e os luz ás 6 da tarde. Seguide disfrutando dos nosos contidos, estamos en redes, Facebook, Instagram, tamén en Twitter. Podedes nos escoitar en iVoox, cando queirades, en Spotify, en Apple Podcast e en Pod Galego. Suscribídevos, seguídenos e apoiádenos. Seguimos buscando máis e mellores contidos. Un placer, obrigadísimo. Chao, chao, disfrutade.